Non é a primeira vez que o BNG faise eco do mal estado dos peiraos non só no termo municipal de Ribeira, senón en toda Galicia, ademais de instalacións deterioradas que dificultan o labor dos profesionais e mesmo poden supoñer un risco para a súa seguridade, botan de menos un mínimo labor de mantemento que garanta os servizos básicos nos portos, especialmente no de Ribeira pola súa importancia comercial. Mentres non sexa así, exixen a exención do pago das taxas aos usuarios. Que Portos de Galiza atenda, porque o manda a propia normativa de Portos de Galiza, atenda os servicios mínimos, os servicios básicos de calquera porto. Insisto, refírome a limpeza, refírome a iluminación, refírome a pavimentación das estradas que cruzan o porto. En segundo lugar, que atenda a solicitude do Consello de Pesca de Ribeira do ano pasado, donde se lle solicitaba unha planificación de actuacións que precisan os portos do Concello de Ribeira, non só este o porto comercial, para tratar de eliminar as seivas e que, polo tanto, os usuarios podan desenvolver a súa actividade con total normalidade. En terceiro lugar, que se lle exima das taxas que pagan os usuarios do porto mentres os servicios non se presten ao 100%, como se deberán prestar polo ente público. Ademais das iniciativas no Parlamento, levarán tamén a pleno unha moción demandando melloras nas instalacións das que fan usos profesionais, así como un incremento da seguridade co reforzo do alumeado e a reparación do sistema de videovigilancia que permanece inactivo. En innumerables ocasións se ten feito iniciativas e peticións por parte do propio sector demandándolle a posta en marcha das cámaras que hai no porto para evitar o roubo de combustible, o roubo de apeiros de mariñeiros e demais maquinaria que teñen que utilizar no seu día a día, e vemos como agora mesmo, esta mesma semana, acontecía un suceso onde había o falecemento dunha persoa que podría ter sido esclarecido porque hai unha cámara exactamente no sitio onde pasou. E vemos que esa cámara non funciona. Por tanto, non só se está dando manga ancha para que os ladróns poidan seguir roubando nos peiraos, senón tamén que evita e impide facer un esclarecemento dun suceso tan tráxico como ese. Os nacionalistas pedirán tamén á Consellería do Mar que busque, en colaboración co sector, unha alternativa ao declive das descargas do porto comercial de Ribeira.